Hola, amiguinhos. Somos os alumnos do primeiro ciclo de primaria do CEIP Ramón Otero Pedrallo de Viloira no Barco de Valdeorras. Con este vídeo queremos vos propoñer un xogo de adivinhas. Apetece vos xogar connosco? Pois imos alá. Nun convento moi cerrado, con ventas e sen dormes, con moitas monxiñas dentro, a 112 de flores, que a cadea sentabas nun curral, todas bailan un bailar, todas cantan un cantar. Que será para adivinar? Que as boteiras na horta do meu amo hai un galiño francés, ten dentes e non ten boca, ten cabeza e non ten peso. Que é o allo? Adivinha adivinanza. Que cousiña é? Que canto máis riquitos, máis grande é? Que cousiña é? O furado. Refil na agua. Na agua me piei. Se me pos na auga, na auga morrerei. Que é o sal? Somos sete irmáns que só vivimos un día. Cando un nace, outro morre. E así pasamos la vida. Quen é? A semana. Estou pensando, pensando. De pensar, porro me tola. Coa sogra da muller do meu irmán. Que parentesco me toca. Quen é? A miña nai. Ainda que ten dentes. E garda a casa. Nin roe, nin ladra. Que? A chave. Que tal vos foi no xogo? Adivinhastedes moitas? Seguramente que sí. Esperemos que pasásedes un intre agradable connosco. Ata outra!